Pasamos ao punto 3 da orden do día, que é a resolución das alegacións e a aprobación definitiva do novo regulamento do uso e funcionamento da Praza de Abasto do Concello de Moaña. Paso a ler a proposta. Proposta de resolución de alegacións e a aprobación definitiva do novo regulamento do uso e funcionamento da Praza de Abasto do Concello de Moaña. A vista das demandas dos comerciantes da Praza de Abasto de Moaña, dadas as necesidades de organización dos servicios de distintos postos do mercado, o Goberno Municipal presenta ao Pleno o novo texto do regulamento tendo en conta, ademais, a necesidade de actualizar o vixente texto regulador do servicio. O 1 de decembro de 2011, o Pleno do Concello aproba inicialmente o regulamento do uso e funcionamento da Praza de Abasto do Concello. O citado expediente foi sometido a información pública polo prazo de 30 días comprendido entre o 24 de decembro de 2011 e 28 de xaneiro de 2012, mediante o anuncio publicado no Boletín Oficial da Provincia número 245 do 23/12/11, formulándose no mesmo prazo as seguintes alegacións. Alegacións presentadas polo Grupo Municipal do BNG en registro de entrada 454 de 19 de xaneiro de 2012. Visto o informe da Secretaría Municipal de data 5 de febreiro de 2012, proponse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, admitir a trámite e estimar parcialmente as alegacións presentadas polo Grupo Municipal do BNG nos termos recollidos no informe da Secretaría, incorporando a alegación ao texto do regulamento respecto da proposta de modificación dos artigos 6, 8, 9 e 10, no que se refiere á corrección dos desaxustes dos prazos concesionais, aínda que se manteñen os prazos totais das concesións previstas no texto inicialmente aprobado de 50 anos para as persoas físicas e clarificando un prazo total de 25 anos para as persoas xurídicas. Estimar a proposta de modificación dos artículos 5 e 13 no sentido de incluir no trámite do informe da Mesa Local de Comercio en cuestión na que sería conveniente contar coa súa opinión como órgano consultivo no ámbito do comercio local. Desestimar a proposta de modificación do artigo 12 que aparece recollido que aprobamos na Comisión Informativa de Produtos Alimentarios por entender que o texto inicialmente aprobado cubriría as necesidades a este respecto e a proposta presentada polo BNG podería ter como resultado prepondencia de un tipo de postos sobre outros, eliminando a diversidade actual dos postos. Estimar a proposta de modificación a disposición transitoria, pero con engadido de que se dan os presupostos fácticos que exige a regularización dos postos incompatibles coa regulamentación nova e acometerse tal regularización con carácter fixado o prazo de 5 anos únicamente como prazo límite para tal regularización. Segundo, aprobar definitivamente o novo regulamento de uso do funcionamento da Praza de Abasto do Concello de Moaña. E terceiro, proceder á publicación de acordo á aprobación definitiva xunto co texto íntegro do regulamento no Boletín Oficial da Provincia previo á súa entrada en vigor. O texto definitivamente aprobado quedaría, e agora pasaremos a darlle a palabra aos grupos políticos. Eu simplemente aquí agradecerlle aos grupos políticos, en especial a Víctor Pastoriza, que foi quen iniciou a legislatura pasada este trámite, porque todos sabemos o regulamento, esta ordenanza, como queiramos chamar, leva sin corregirse desde o ano 1995 aproximadamente, porque eu teño entendido o esforzo que se fixo a legislatura pasada por parte do Grupo Socialista neste tema. E ao mesmo tempo, lógicamente, pensemos que despois de ser debatida en varias comisións, de chegar a acuerdos, tamén agradecerle aos comerciantes da Praza de Abastos, que tamén colaboraron para poder chegar a este momento desta regularización, e a todos en fin. Paso entonces a palabra aos grupos que... a palabra. Boas noites a todos e a todas. Nos, como Grupo Municipal do BNG, temos que non estamos de acordo co dictame e vamos a defender as nosas alegacións. É interese de todos os presentes a aprobación do novo regulamento da Praza de Abastos do noso Concello, pero temos que facelo co consenso dos interesados, os comerciantes da plaza e para o ben dos veciños de Moaña.
Para iso, o Grupo Municipal do BNG se reuniu cos praceiros e, posteriormente, unha vez lido o regulamento, presentamos as alegacións e así lle demos entrada en tempo e forma no rexistro dos concellos e as presentamos na Mesa do Comercio a todos os colectivos asistentes, incluídos os comerciantes da praza que asumiron como propias todas as alegacións. O novo regulamento debe facerse aprendendo do pasado e mellorando as condicións para o futuro, marcando as bases pola que gobernarse e abrindo a posibilidade de cubrir os novos postos para a xente que o precise e así o solicite. Nestes momentos tan malos nos que hai que facilitar o máis posible dende as administracións a creación de postos de traballo. Somos flexibles en canto ás persoas que teñen que regularizar a súa situación para non impedir que agora mismo teñan que cambiar de actividade. E como lles queda pouco para a súa xubilación, aí nós non teríamos problema en flexibilizar. Polo tanto, por iso pusemos o punto de agantar ata a súa xubilación. Logo, todas as alegacións presentadas son correccións ou melloras do texto, que non contradín o texto orixinal. Só fan máis concreto en canto a prazos e en canto aos produtos que poden ser vendidos dentro da plaza, que, como o seu nome indica, é unha plaza de abastos, e para vender produtos de alimentación. Por todo o anteriormente expresado, pido en nome do meu grupo o apoio e a aprobación das alegacións ao regulamento da Plaza de Moaña e pedimos a votación alegación por alegación. Moitas gracias. Intervención. Bueno, en primeiro lugar, agradecer a mención que fixo o señor alcalde a nosa participación na redacción do regulamento. Efectivamente, este regulamento chega aquí hoxe despois de que o 1 de xaneiro do ano 2011 pasara un fito moi importante na Praza de Abastos, que é que todos os profesionais que prestan o seu servizo dentro dun edificio de propiedade municipal contan cos correspondentes permisos e tramitación tanto en Seguridade Social como en Facenda. Tamén permitiu, de paso, retirar aquelas parrillas inmundas de ferro que estaban ao redor dos baños. Ese foi o punto de arranque, logo o tempo botouse encima e non foi posible que esta ordenanza, regulamento, que xa viña consensuada coa asociación que defende os intereses dos comerciantes da plaza, pudera aprobarse. A partir de aí, me consta que efectivamente hubo aportacións do BNG, hubo aportacións do señor secretario no que respecta ao novo marco legal das concesións dos postos, que este é realmente o quid da cuestión. Seguramente, se hoxe o Concello tuvera que debatir a creación ou non dun mercado municipal cos costos que representa para o Concello, onde teríamos que decirlle a frutería de Ramón Cabanillas ou a pescadería de David Castelao que cos seus impostos íbamos a construir un edificio, íbamos a pagarlle a luz, íbamos a limpar o chan e íbamos a poñer papel higiénico nos baños, nin locos, en ninguna cabeza cabe que hoxe en día o Concello de Moaña puxera en marcha un mercado municipal por moita falta que faga de postos de traballo, non? Hai que situarse nese contexto. A realidade é que hai un mercado municipal, no seu día a legislación de base de réxime local así o estipulaba, e cito a ordenanza do ano 95-96, donde a necesidade e prácticamente a beneficencia era o que determinaba a quen se daba un posto ou a quen non. Esa era o motivo. A necesidade de traballar e prácticamente a beneficencia, non? Vemos que agora ese é o gran cambio. Os postos son lugares para facer negocio, en libre competencia e con unha concesión donde o novo concesionario podrá traspasar o posto e me consta que, tal como dice a legislación, podrá incluso ir ao banco e hipotecar a concesión que ten do Concello. Quero dicir con isto, señora concelleira, que unha vez que se aprobe esta ordenanza, que eu creo que se vai aprobar hoxe, porque me parece que entre as aportacións do BNG e as matizacións legais que fai o señor secretario enriquecese a ordenanza, o seguinte objetivo que terá, señora concelleira, é que a Praza de Abastos non lle coste ni un euro, nin os veciños, nin os cidadáns que en baixo da súa propiedade ou en baixos alquilados fan posible que o Concello funcione. Ese é o novo objetivo, que a Praza de Abastos sea
autofinanciadas e que non lle coste cartos aos vecinos de Moaña. En ese sentido terá todo o noso apoio. Yo, como acaba de decir Víctor, que pienso que es la persona que, como dijo que fue la encargada de poner en marcha este nuevo reglamento, en ningún momento hicimos nada ni dimos ningún paso sin estar en contacto con los comerciantes de la Plaza de Abastos y en su nombre con el presidente anterior, Gerardo, y el actual, que es Laura. Por lo tanto, no sé a qué viene decir que solo fue el grupo municipal del BNG el que se puso en contacto con ellos para presentar las alegaciones que se presentaron en el Concello. El hecho de que no aceptemos todas las alegaciones que se presentaron no quiere decir que estamos poniendo trabas a ningún tipo de persona para que pueda acceder a un puesto de trabajo en la Plaza de Abastos. Y en tercer lugar, quedó genial lo de decir que aceptan la compatibilidad y que se le dan esos 5 años a esa persona que no tiene en este momento lo necesario para poder estar dentro de la plaza ejerciendo su actividad, pero lo que se olvidó de mencionar fue que si sigue durante esos 5 años hasta que se jubile fuera, de alguna manera se la está discriminando, porque una vez que pasen esos 5 años ella no tiene opción a que dentro quede algún puesto vacante se le pueda adjudicar, con lo cual está jugando con las mismas cartas o las mismas ventajas que tiene cualquier persona que en estos momentos es concesionaria de un puesto dentro. Que en el momento de su jubilación, los años que todavía le resten de concesión pueden permitirse pasar a una hija o a un hijo, siempre en línea directa. Entonces, quedó genial decir que aceptan esos 5 años, pero no le estamos dando las mismas armas que a las personas que están dentro, con lo cual entendemos que sobró decir eso para quedar bien. Lo estudiamos bien, pensamos que las alegaciones que eran de estimar, se estimaron, como eran los desajustes en los plazos. No entendemos a qué viene estar discutiendo por 50 años, que es lo que proponemos nosotros desde el principio, o 40 años, que es lo que propone el Grupo Municipal del BNG para las personas físicas, estar discutiendo entre 25 años, que es lo que proponemos nosotros desde un principio para las personas jurídicas, o 20 años, que es lo que propone el Grupo del BNG. Me parece una tontería estar jugando ahí con esos años y no ponernos de acuerdo. No entiendo por qué tendríamos que variarlo en ese sentido. Por otro lado, la modificación del artículo número 12, estamos en lo mismo. Yo creo que en estos momentos en la Plaza de Abastos están delimitados perfectamente los puestos que se dedican a la venta de pescado, los puestos que se dedican a la venta de hortalizas y los puestos cerrados que se dedican tanto a la venta de alimentos como el pan o empanadillas, empanadas, etcétera, o charcuterías y carnicerías. Si los sacamos a concurso y premiamos unos productos ante otros, no estamos cerrando un poco el abanico de oportunidades y a lo mejor jugamos con la posibilidad de que llegue un momento y sea muy pequeña la cantidad de variedad que haya dentro de la plaza, cuando nuestro objetivo es el contrario, que la gente vaya a la plaza y pueda encontrarse dentro de los productos alimenticios una gran variedad de ellos. Y poco más. Nós efectivamente valoramos que seguramente a aportación que facía o BNG iba máis encaminada a que na plaza se venderan produtos frescos e naturais, que eu creo que é o que queremos todos. Nos atendemos ao informe do seu secretario que, ao mellor, ese tipo de clasificacións enrutaba hacia un procedimento de contratación os postos ou outros, e a nos bastanos con que se diga claramente na ordenanza que tanto postos abertos como postos pechados se dediquen a produtos alimenticios, e nos basta. En segundo lugar, respecto aos postos do exterior, que concentran un poquillo o debate, o Concello de Moaña aprobou no ano 2002 unha ordenanza que regulaba a venta ambulante. Ano 2002. Non se aplicou a ordenanza. Por lo que fora non se aplicou. Pero o goberno anterior si aplicou no ano 2009.
por certo, con bastante virulencia. Esa ordenanza establece claramente que se pode vender e onde se pode vender. Hai dous postos que están a medias entre a ordenanza do 96 da Plaza de Abastos e a ordenanza da venta ambulante do 2002. Non collen a carne da ordenanza de ambulantes e a carne da ordenanza de plaza, e en ningún momento colleron os huesos. Entón, eu creo que o que procede ahora mismo é, me parece que está redactada suficientemente ben ese texto, darlle a posibilidade a esa persona que está pagando un posto de interior no exterior para que de inmediato entre a praza vendendo produtos alimenticios. Entendo que se van a subastar, a pujar ou a facer concesión polo método que se decida de forma inmediata os postos do interior, e despois terá que ver esa persona que se queda no exterior o seu risco de aventura, o que vai a pasar dentro de 5 anos cando cada xubilación ou de 5 anos o Concello de Oficio declare caducada esa concesión. Creo que é unha proposta moi generosa, que non pisotea ningún dos dereitos que pudera ter adquirido. Mais intervención? Bueno, con respecto á proposta que facía Coral do BNG, sempre dete que hai unha proposta de resolución das alegacións, que esta ocasión de presentar as alegacións, entón, por tanto, vamos a proceder á votación tal cual como está establecido. Votos a favor? A ver, secretario. Creo que se debe votar cada unha das alegacións, porque se non pode darse o caso tan curioso como o seguinte, que votemos en contra, pode darse, que votemos en contra do ditame, uns por unhas razóns, outros por outras, entón votamos en contra do ditame, votamos en contra das alegacións e non rematamos de tramitar o texto. Efectivamente, hai discrepancias ou dous puntos, cada grupo político que expresa alegación por alegación o que opina, e polo menos ao final acaba saindo unha ordenanza. Entón, a ver, eu non sei, hai unha proposta, hai unhas alegacións, na proposta se decide proposta de rechazar, de aprobar parcialmente as alegacións. Supón, hipotéticamente, que cada un dos grupos, por motivos distintos, nós, porque defendemos as nosas alegacións, se rechaza o dictame a proposta. Entón non aprobamos nada. Nin dictame, nin alegación, nin aprobación definitiva do texto, nada de nada. Aí ten que decidir o alcalde se se expón a que non se haya adianta a votación ou non. Eso xa a mí non me corresponde. Vale, si, todo entendido. A ver, como actor importante na concesión da ordenanza e a vida conta do que se anduvo hasta o día de hoxe, creo que cada un se fixo públicas as súas posturas. Me parece que é unha pena non buscar o apoio do BNG naqueles puntos nos que poida haber acordo. Eu creo que vale a pena que quede clara a postura de cada grupo e que se poida buscar o máximo consenso posible nos puntos importantes. Pero bueno, alcalde, usted mismo. Queda a consideración dos tres grupos. Brevemente, sin incidir máis, creo que as únicas modificacións, artigos nos que non se estiman, creo que é o artigo 12 e a proposta do artigo 12 bis, a marxe de que despois na transitoria esta se introduce unha pequena modificación. Son as únicas, o resto das alegacións están incorporadas. Nos entendemos e bueno, o tema dos 50 anos tamén, que se planteaba en 40, efectivamente. Nos entendemos que os cambios que trae a alcaldía foron informados por secretaría e correxidos. Entendemos, tanto no tema dos anos e no tema dos produtos. Pues, se coller este tipo de produtos vai a condicionar a fórmula de procedimento, vai a complicalo, que sabe por sí, seguro que vai ser complicado condicionar eses postos. A non ser o suficiente con que poña produtos alimenticios. É o suficiente. E logo que funcione a lei do mercado.
Estamos de acordo a proposta de resolución ou queremos votar a alegación por alegación? É unha decisión dos grupos. A maioría está aí. Decidilo vos. A non ser indiferente, pero creo que podemos buscar o apoio do BNG daqueles puntos que se de acordo. Pues vamos a votar a todos. Vamos entonces a primeira proposta. Vamos a empezar por o primeiro artigo, párrafo 5, propónse a seguinte relación. A hora de tomar a decisión do órgano do goberno competente consultará a Asociación de Comerciantes de Plaza Vascos, solicitará informe da Mesa Local de Comercio, do expediente engadirase tamén informe proposto ao concelleiro delegado de mercado, no caso de que a competencia este delegado pola alcaldía. Votos a favor. Segundo, artigo 6 do apartado 3.4, os prazos concesais deron no artigo 6.8 e 10, proponse a seguinte reducción. Prazo de concesión a prazos posibles como límite máximo 40 anos. Votos a favor. Artigo 8. Proponse a seguinte 3. Da redacción, o prazo da concesión será de 15 anos no caso de personas jurídicas e de 25 anos concesión inicial no caso de personas físicas, que poderá ampliarse ata os 40 anos de prórroga sucesiva de 5 anos ata a sucesión do titular. Votos a favor? Esta tarde aí creo que é un pouco lío. Es que eso de votar por separado é complicado. Este tipo de votación es súper complicada porque hay miembros en la mesa que no tienen las alegaciones delante. Hay alegaciones que se desestima una parte y alegaciones en las que se desestima otra parte. Entonces, ir alegación por alegación, a mí sinceramente, habiendo una resolución de la Secretaría, porque aquí, por ejemplo... Pero que se busca o apoio dun grupo que manifesta que non está cómodo con alguna dos textos. Precisamente nosotros estimamos una parte de la alegación, pero desestimamos otra. Entonces, ¿qué votamos? ¿La mitad de la alegación sí, la mitad de la alegación no? Pero que dé a lectura de como quedaría o artigo que aprobamos. Artigo 3. Digo eu. Claro, pero teria que recoller... A ver, na proposta que... É complicado. Na proposta que se trae a pleno, hai cousas que están incorporadas ao articulado. Vamos, por favor. Y lo que queda. Pero es que es lo que acabo de decir. O sea, a la mitad de la alegación le vamos a votar que sí, a la otra mitad le vamos a votar que no. Claro, estamos de acordo todos prácticamente en todo. Ora ben, enténdame o que lle digo, cando as cousas se tramitan mal, pasa isto. Houve unha primeira comisión informativa onde se dictaminou favorablemente co informe do secretario todas as alegacións. Houve unha segunda, que sí, houve unha segunda onde apareceu o dictame da alcaldía, que ten todo o dereito a presentalo e a votarse, onde houve 3 votos a favor e houve 4 votos, 4 abstencións. Eu que levo escuitando, non teño intención de intervir, escuito a concelleira e non é exactamente o mismo que di o secretario. Por exemplo, na apreciación do que sería a situación en que quedan as persoas que non cumpren cos requisitos. Nin o que di o secretario, nin o que di a concelleira, en parte o que di Vítor, ainda que Vítor creo que se acerca máis ao que é o noso espírito do que entendemos. Entón, son 2 ou 3 detalles. Se non queren liarse, votemos os puntos onde se dictamina por parte da alcaldía en contra, onde o dictame é contrario á aceptación da alegación, e as outras deixámolas. A nosa cuestión de que sexa 40 anos ou 50 anos é nos indiferente, pero a cuestión de que a finalidade da praza non é vender sarténs, como quedaría aberto, en caso de que non se puxese iso. É unha cousa moi importante, que os postos non se deben dar por subasta. A subasta, para explicar cal é a posición. Porque o único que di o secretario é que iso di que os postos se darán por concurso. O concurso
debe ser a forma de tramitación habitual dentro da administración pública, que teña en conta máis razóns que a estrictamente económica, porque se fai por subasta, quen dea 1.000 euros vai levar o posto, e quen dea 950, aínda que o necesite máis, aínda que oferte unha cousa mellor para vender no posto, non vai competir co que dea 1.000, por dar 50 euros máis, vai levarse o posto. Creo que hai outros factores. Ya nos estamos. Vamos a pedir un receso os portavoces e aclaramos o sentido de votación para pactar con ello. Entonces, a votación son 3 puntos. O primeiro punto son prazos concesionais de 50 anos e 25 anos. Votos a favor? Segundo punto. Modificación do artigo 12. Donde falábamos que eran produtos alimenticios. Modificación do que é o artigo 12. Votos a favor? Pero non foi iso que falamos. Sí. Votamos a favoritar o que te presentas. Votos a favor? Votos en contra? 10 a favor? Votos en contra? 7 en contra. Si, eu quero matizar, quero explicar a voto. Sí. Efectivamente, xa repetí antes que a proposta do BNG era seguramente máis clarificadora da finalidade da venta da plaza, pero tamén somos consecuentes e sabemos que Zara e o Corte Inglés non van a vir a facer unha subasta para vender na nosa plaza. E efectivamente entendemos que a complexidade do procedimento que o secretario comentaba non compensa cambiar o mecanismo que xa propoñían, por outra parte, a xerencia da Praza de Bastos. Alguna apreciación máis? Bueno, pasamos entonces a terceira votación, a última. Proposta de modificación e disposición transitoria por o Darío, como habíamos acordado. Votos a favor? Vamos a favor da alegación, non? Sí, eu tamén quería falar. O señor secretario incluiu dúas letras importantes á alegación do BNG, presuposto habilitante. Iso quere decir, entendo, secretario, entendo, señora concelleira, que na entrada en vigor da ordenanza, aqueles postos que vendan produtos que teñen cabida dentro da plaza pasarán de forma inmediata, porque así, ademais, me parece que ten vostede pactada coa venden paradillas. E no caso do outro posto que vende roupa, como non se habilita a posibilidade de que venda roupa dentro da plaza, podría de forma inmediata ir para dentro con outro posto a vender con outros alimenticios, ou que se arrisca a deixar pasar os 5 anos que esta ordenanza lle contempla, que excede os anos que ela ten para xubilarse, arríscase a que o Concello non lle teña un posto dentro da plaza que non vai a ter para darlle e perderá os dereitos que podía ter. Sí? É así?